hoxe, o mes de Xaneiro, sabedes que demos unha rolda de prensa para informar ou para denunciar as últimas privatizacións que o Servizo Galego de Saúde e a Consellería de Sanidade estaban a practicar. Mañá mesmo, no pleno, interpelamos a señora Conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, por estas privatizacións que nos consideramos que están a destruir o que queda da nosa maltreita sanidade pública, e queríamos, nos parecía importante salientar as últimas que son probablemente bastante importantes dentro da atención sanitaria. Falamos, xa sabedes que en febreiro de 2014 saliu o concurso, perdón, do suministro enerxético, mantemento e conservación de edificios para varios dos hospitais do Complexo Universitario de Coruña. Todavía está sin adxudicar, son unha partida de 30 millóns de euros que se van a ir unha empresa privada, o cual a nos nos parece bastante grave. A xestión integral dos espazos do CHUO, do Hospital Universitario de Ourense, que son 181 millóns de euros. E sabedes, ademais, que paralelamente hai un concurso que está paralizado por Facenda, que é o de mantemento, limpeza e seguridade, que son 225 millóns de euros. A maiores diso, o suministro enerxético prestacional e de servicios de mantemento e conservación tamén de edificios do Hospital Arquitecto Marcide e do Hospital Naval de Ferrol, que a pesar de que un concurso que se saliu en 2012 todavía o acaban de adxudicar agora, concretamente o 17 de febreiro de 2014, este concurso de 22,5 millóns de euros foi adxudicado ás empresas Ferrovial, que sabedes que está sendo investigada dentro da Operación Patos, e tamén Endesa, unha empresa que, como saberedes, ten beneficios millonarios, incluso multimillonarios, e que nos parece unha indecencia que a sanidade pública este a entregárselle pois, a este tipo de empresas. Pero probablemente, máis importante todavía se cadra, non pola contía que representa, que son un pouco máis de 2 millóns de euros anuais, senón polo que significa a privatización da realización de probas de laboratorio para todo o Servizo Galego de Saúde. Concretamente, un concurso que tamén está pendiente desde o ano 2012, porque tiveron varios recursos, e que foi adxudicado 5 de marzo de 2014 a Unión Temporal de Empresas Cerva Internacional e o Laboratorio LMI Bandín. Concretamente, son 638 probas analíticas, entre as que se atopan moitas probas de microbioloxía e moitas probas de distinto tipo, como poden ser, por exemplo, pois as curvas de glucosa das embarazadas e moitas outras cousas, que están a realizarse dentro dos laboratorios públicos do noso Servizo Galego de Saúde e que agora mesmo son regalados e concedidos a dúas empresas privadas, ou máis, porque estamos falando tamén dunha unión temporal de empresas. Polo tanto, a nos parece unha sinvergüencería, nos parece que a conselleira continúa coa privatización da sanidade non só dos servizos que les consideran non sanitarios, sino agora mesmo de servizos que son sanitarios, porque estamos falando de laboratorios, e agardamos que mañá no pleno nos dé tamén unha explicación a este respecto. A nos nos parecía moi importante denuncialo, porque, dende logo, o que está ocurrindo non ten parangón pois nos servizos públicos sanitarios galegos. Está seguindo a estela de privatizacións de outras comunidades, como pode ser a Comunidade de Madrid, e, dende logo, pouco nos vai a quedar dentro de uns anos público dentro da nosa sanidade.